Bueno, perdoade que vos dé a espalda porque os vou falar en galego, que é o idioma da miña nación. Os vou falar de un tema que nos toca a cotío, ou nos pode tocar a cotío a todos ao longo da nosa vida, que é ser doentes, que é ser enfermos. A sanidade aquí en Galicia, como en moitas partes do Estado, está sendo vendida, entre comillas, e tamén sin entre aspas. É unha maneira de facer política vender o que é de todos. Escollemos a representantes que teñen que defender o público e se pode ser melloralo, e o que están facendo de negocio destes servicios para seus amigos e nas portas giratorias para beneficiarse despois deles. Aquí na área de Vigo, ao sur de Galicia, se está levando a cabo con mayor aceleración esta privatización, donde se están derivando moitos servicios que eran públicos a hospitales privados, a facer negocio. Os vou decir unha frase que eu utilizo moitas veces e que ven a decir así, eu creo que a lembrades se seguides este canle, que dice: o que quere facer realmente algo sempre atopará o camiño, e o que non atopará a excusa. Vos vou invitar a dúas citas, e seguramente ao acabar o vídeo algún xa estará buscando a excusa para non acudir a estas citas. Sempre tamén digo que normalmente a festa nos apuntamos todos e para traballar aparecen moi poucos. Bueno, xa non vos lío máis. O que vos quero publicitar hoxe, o que os quero invitar hoxe é, en primer lugar, a rodear o Hospital Xeral. Vou a por un momentiño aí, creo que se mira ben. O próximo día 15 de abril, o próximo venres, o sábado, ás 8 da tarde. Vamos a volver a intentar, só fixemos unha vez e tuvemos éxito en rodear o Mensueiro, agora vamos a rodear o Xeral. E que se pide con rodear o Xeral? Pois vou a tomarme a licencia de leer este pequeno escrito que fixo estas persoas que son maravillosas, que son SOS Hospital do Mensueiro, que tuven a suerte de compartir con eles unha reunión, e quedei maravillado desta xente que é xente que está fora dos partidos políticos, fora dos sindicatos, que pasa moitas horas do seu tempo ceibe loitando por unha sanidade pública que é moi necesaria. O manifesto que convocan con este manifesto para saber por que rodear o Xeral. E dice así: SOS Mensueiro loita e loitará pola sanidade pública. O próximo día 15 de abril reivindicamos para uso sanitario o anexo 1 do Hospital Xeral, ao tempo que pedimos que o servicio de fisioterapia conte cos recursos adecuados para evitar o desvío de cartos públicos de novo ás clínicas privadas. Agora que xa temos un hospital sano, saquémoslle o rendemento que merece. Esperamos tamén o apoio dos comerciantes aos que tanto daño lles fixo a reconversión do Hospital Xeral e o engano do PP. Contade co noso apoio. Se o conselleiro cumpre a súa promesa, teremos noticias súas co respecto ao Mensueiro os próximo vermes. Pero dende hoxe estamos xa coas pilas cargadas de novo polo que poida pasar. Prometemos loita sin cuartel. O Mensueiro terá pronto que asumir o papel que hoxe ten Povisa, e este centro privado terá que manterse sen o concerto que está a vaciar as arcas públicas xunto co Álvaro Cunqueiro. Esta é a cita que vamos a ter o próximo viernes, volvo a repetir, 15 de abril, volvo a por o carteliño, despois a xente dirá que non se enterou, ás 8 da tarde, convocado con xente da P, con traballadores da P do Sergas, esperemos o vosso apoio. Tan múltiple como en setembro, cando convocaron os partidos, e apareceron aí 200.000 personas. Vamos a ver se a xente da calle tamén se moviliza desta maneira. E xa lembrar tamén que vamos a pedir o rescate do Hospital Álvaro Cunqueiro e
que non se desmantele o último hospital de Vigo, o Mensueiro. E isto vamos a facelo o xoves 12 de maio ás 8 da tarde desde a Praza de España. Aí tendes. E marcar esa fecha no voso calendario, 12 de maio, 8 da tarde, desde o Hospital Xeral de Vigo. Eu creo que sería necesario, xa sei que a moita xente lle costará un día laboral, que acudades dende toda Galicia. Eu creo que a defensa da sanidade ten que ser unha loita común. É moi triste que estamos pasando, en casi todos os servicios públicos, de ser usuarios a ser clientes. E iso vedes as consecuencias que ten, saben dende longo, por exemplo, ca Telefónica, que era pública, cas energéticas, mirades como está o precio do petróleo, o precio da luz, de algo que era noso, que era público, e ao pasar de usuario a cliente, fijades que desfase e que desfeitas está facendo nos nosos petos. Volvo a pedir unha vez máis que quen ten que facer valer os servicios públicos que os manteña, e que non se pode xogar ca saúde da xente, que non se pode facer negocio con algo que nos doe a todos, perdón. Decir que xa cambiando un poquinho de tema, que no 12 de maio nesta manifestación se falaba de un color, outro color. Eu, sendo un pouco egocéntrico, xa teño encargada un camisón de doente, camisón que che dan no hospital, que serei o que levarei, e quero ser igual un pouco prepotente a representación dos doentes que non van poder estar aí, que están nos hospitales ou que están nas súas casas sin poder manifestarse e desearían estar aí. Por eles estarei eu, como sempre, igual facendo o ridículo, con un camisón tuneado de doente. Espero vos ver nestas dúas convocatorias, e como dinos en Galicia, si chegamos alá, ali nos veremos. Chao.